Os rapaces deben dende nenos aprender a relacionarse cos libros e que mellor maneira de facelo que a través das múltiples posibilidades que ofrecen as bibliotecas. Unha visita á biblioteca pode ser unha experiencia máxica para os máis novos. Alí poden atopar a resposta a case calquera pregunta, mirar libros ilustrados, centos de contos, soñar co inimaginable e a vez adquirir destrezas e coñecementos que lles servirán durante toda a vida. Arredor de 20 nenos visitaron esta semana a Biblioteca Pública de Bertamiráns, en Santiago de Compostela, situada na Casa da Cultura. Para moitos, esta era a primeira vez que pisaban unha sala de lectura. Outros, polo contrario, acoden de maneira continuada e incluso moitos teñen ata o seu propio carné de socios. Achegar os nenos á lectura e á escritura a través do uso de distintos recursos literarios lles permitirá alcanzar múltiples capacidades que contribuirán ao seu desenvolvemento. A biblioteca debe estar presente como un espazo de encontro e intercambio de experiencias que fomenten aos nenos a imaginación, a creatividade e que ademais lles proporcionen o hábito de ser bons lectores. Con estas visitas escolares ás bibliotecas, preténdese a partir do coñecemento do espazo físico, do contacto directo cos libros e coa realización de diversas actividades, será nos máis novos un estímulo concreto para que todos os rapaces se acheguen a este maravilloso mundo. Estas actividades non só pretenden que os nenos podan coñecer a biblioteca e o seu funcionamento de primeira man, senón que desexan, ademais, xerar novas e orixinais liñas de traballo que motiven aos rapaces a achegarse á lectura. O que se pretende en principio é sobre todo a formación de usuarios, intentar que os usuarios sean o máis autónomos posibles e por eso vamos facendo visitas en cada ciclo de primaria, ¿no? De momento. E esta formación de usuarios que sea sobre todo unha actividade lúdica e que prime por encima de todo a animación á lectura, non? Que é o que nos interesa a nós. O primeiro que fixeron na Biblioteca de Bertamiráns foi ensinarlles aos máis novos a través dun divertido xogo que se podía facer e que non nunha biblioteca, información que escoitaron atentamente cos 5 sentidos, e se non fíxense que cousas poden facerse nunha biblioteca. Pode jugar en el ordenador, hacer deberes, as follas con cuidado, se pode mirar os libros, podese... E cales non? Comer, tirar libros al suelo, no molestar a los compañeros. No gritar y no molestar en el cuentacuentos. Como non podía ser menos, chegou a hora do conto, todos sentados e preparados para escoitar A que sabe a lúa, un libro editado por Calandraca, ideal para os máis novos, que conta a historia dun grupo de animais que querían probar a lúa para coñecer cal era o seu sabor. Un león, unha xirafa, unha cebra e unha tartaruga curiosa son os protagonistas deste conto infantil que fixo durante máis de media hora soñar e imaginar aos máis novos. Nos quisemos saber tamén a que sabe a lúa para estes pequenos curiosos. A pollo con patatas fritas. Pizza. A chocolate caliente. Pizza. A pizza. Churrasco. Churrasco. Patatas fritas. Pizza. Tortellinis. Hamburguesa. A mía pizza recién salida del horno. También hamburguesa. Nubes. Patatas. A patatas fritas. Huevo frito con patatas fritas. Para rematar esta visita, nada mellor que escoller un libro e ler sen parar deitado no chan. Asterix, Kika Superbrusa e Harry Potter estaban entre os favoritos.
Ás 12 en punto o autobús esperaba fora. Os rapaces deixaron este espazo de lectura, pero iso sí, todos eles cunha solicitude na man para facerse socios da biblioteca.